Tocaba lambonada en fartura, e para iso traemos unhas galletas saudables das que podes comer a fornada dunha soa vez sen moito remorso. O ingrediente principal é o calacú, por iso temos que asalo antes que nada. Cortámolo, quitámoslle as sementes e poñémolo no forno a 180 graus, co lume por riba e por baixo. A media hora picámolo e se está brando, apagamos e deixamos a refriar. Cando a cabaza está fría, quitámoslle a pel. Nun cunco botamos 100 gramos de fariña de espelta, 50 gramos de avea e 75 gramos de coco relado. Engadimos tamén un par de ovos e un par de culleradas de mel de Galicia. Remexemos e comezamos a incorporar a cabaza. Non a imos a utilizar toda, son uns 250 gramos, polo que hai que botar pouco a pouco, ata ter unha especie de pasta uniforme. Agora mesturamos unhas poucas sementes e a masa está lista para o forno, que poñemos a prequentar a 180 graus co lume por riba e por baixo. Espallamos a masa en culleradas nunha bandexa de forno e tratamos de que queden chans. Adobiamos cunhas poucas sementes e para dentro. En media hora deberían porse douradiñas e estar ben feitas. Son unha merenda ideal e, como vedes, moi san. Se sodes moi galdrumeiros e lambereteiras, podedes engadirlle azucre, non vos direi eu o contrario. Bicos e apertas, a fartura.